Un total de 884 nasas e butróns, 150 metros de artes de enmalle e preto de 300 kilos de marisco e peixe. Este é o balance realizado polos axentes do Servizo de Gardacostas de Galicia, dependente da Consellería do Mar, nos diferentes controis realizados nos últimos días por todo o litoral galego. Na ría de Arousa incautaron un total de 307 nasas e butróns que estaban sen identificar, 150 metros de artes de enmalle e máis de 137 kilos de peixe e marisco, sendo un dos operativos máis destacados o realizado no Grove, onde lograron retirar 157 nasas por carecer de identificación e 57 kilos de polvo. Nos controis realizados na ría de Murosnoia, os axentes requisaron 352 nasas e 33 kilos de marisco. Nesta ría o control máis relevante foi o realizado en Punta Aguieira, en Portodosón, e deu como resultado a incautación de 277 nasas que estaban caladas en zona prohibida e sen balizar, e o comiso de 17 kilos de polvo. Mentres que na ría de Pontevedra os axentes fixéronse con 56 útiles, a maioría nasas, e o comiso de 53 kilos de marisco.